Eliximos o topónimo Papagaio para o novo capítulo da serie Seminario de Onomástica Responde por dos motivos principais. O primeiro porque é un topónimo único en toda Galicia, non existe outro igual nin no nomenclator, nin na microtoponimia. E segundo porque o Papagaio tamén é o título do último libro escrito por Luisa Villalta, autora homenaxeada no Día das Letras Galegas do ano 2024. Non? O Papagaio é un libro que xurde da fotógrafa Maribel Longueira, que captou o proceso de derruba do barrio do Papagaio a comezos do século XXI. Este libro foi acompañado con diversos poemas por Luisa Villalta, un libro que é unha denuncia da especulación urbana e tamén da especulación humana, non? Como se especula cos corpos das mulleres, tamén un libro da denuncia das condicións de vida da prostitución deste que foi o barrio chino da Coruña do século XX, e tamén un libro que a día de hoxe ten plena vigencia, non? Polo que ela denuncia nese libro. Creemos que é un libro único en toda a literatura do século XX, como único tamén é o topónimo Papagaio do que imos falar hoxe. Papagaio é unha palabra do galego común que ten dous significados principais, non? Un primeiro é esta ave que todos coñecemos, que ten unhas cores moi vivas e ten un pico bastante curvo, pero que é a súa principal característica a que fai destacar, non? Esta de que cando é amaestrado ou cando está domesticado pode chegar a reproducir a voz humana, non? A partir destes significados hai un moito máis concreto que aplicamos a persoas que son moi falangueiras. Por tanto, calquera destes dous significados, tanto unha alcuña dunha persoa que era alcuñada ao papagaio ou a existencia dun paxaro que por algún motivo fose relevante, pude estar detrás da orixe do topónimo Papagaio, non? De feito, durante moito tempo circulou unha hipótese de que aquí chegara un emigrante retornado a finais do século XIX que trouxera consigo un papagaio que era bastante irreverente, non? Que se pasaba o día insultando desde a súa xanela a todo o mundo que por aquí pasaba, non? Despois, canto que a posibilidade de que sexa a alcuña dunha persoa, pois existen na cidade da Coruña diferentes rúas que teñen esta orixe, ou a orixe no nome dunha persoa, ou o apelido dunha persoa, ou o oficio dunha persoa, non? Aquí mesmo no barrio do Papagaio, unha rúa que é a Rúa de Tavares, que ten a súa orixe nun licenciado que tiña este apelido, non? Tamén na pescaría hai unha rúa que é a Rúa do Africano, que ten orixe nun mesón do africano, que era por unha persoa que era así alcumada, non? Por tanto, tanto unha ave que lle dese o nome lugar ou unha persoa así alcuñada podría ser as que están detrás da orixe do topónimo Papagaio. Mas nos pensamos que estas dúas non son a real e que deriva dunha terceira hipótese. No libro de contas do Concello da Coruña do ano 1555 aparece un rexistro polo que se paga uns ducados a un dos besteiros da cidade para que colocase na parte superior dun mastro un papagaio. Este papagaio non é que fose un animal, sino que era unha especie de artefacto semellante a un papaventos, non? De feito, a palabra papagaio en portugués a día de hoxe aínda ten un significado papaventos, un significado que tamén ten un castelán de Venezuela, onde é considerado un estranxerismo, non? Neste rexistro do libro de contas dice que o papagaio se colocaba na rúa de San Xoán, non? Ao lado da capela. Non temos indicios, non temos ninguna prova de que este papagaio se cambiase dende a rúa San Xoán até o papagaio actual, pero sí que é bastante posible que se fixese porque nese momento a rúa San Xoán ou a zona da Atocha comeza un desenvolvemento urbano, non? Entón é posible que se cambiase ata o papagaio por outras probas que temos, non? Esta foi sempre unha zona militar. Aquí ao lado estivo o cuartel de Zalaeta, que se construiu no século XVIII, e tamén, só cruzando a rúa do hospital, dende o Papagaio, ata aquí, chegamos ao que é o campo de artillería, un lugar que foi, no seu momento, o lugar de prácticas de artillería da cidade da Coruña, pero que moi posiblemente, antes de ser o lugar de artillería, fose o lugar onde practicasen estes besteiros co papagaio, non? E dai nós pensamos que o lugar do papagaio ten orixe neste papagaio que non é unha ave, senón un papaventos que se utilizaba como proba de tiro para os besteiros da cidade da Coruña. Por último, unha pequena mención ao barrio chino, non? O barrio chino é un calco do inglés de Norteamérica, Chinatown, que ali se empregaba, como é lógico, para
para identificar os lugares onde vivían persoas desta nacionalidade, non? Aquí, en cambio, chegou a significar pois, barrio de prostitución ou barrio problemático, non? Este cambio semántico de barrio chino a barrio problemático produciuse alá polos anos 20, non? Iso debeuse a que, alrededor de 1924 e 1925, en diferentes localidades dos Estados Unidos houve unha liorta polo poder nestes barrios chinos que chegaron á prensa española con bastante profusión de detalles, non? Entón, nun momento dado, o barrio chino chegou a identificarse como lugar problemático, non? A xente das cidades comezou a chamar con ese nome barrio chino a lugares que eran considerados problemáticos, non? De feito, na Coruña, o primeiro barrio chino non foi o Papagayo, sino foi a Rúa de San Xosé. No ano 1929, cando o Concello cambia o nome popular deste lugar, barrio chino, polo nome de Rúa San Xosé, o que se quería facer era acabar con esta denominación que era considerada mala, non? De feito, houve outras denominacións da cidade da Coruña que responden a este proceso de exónimos que collen mala consideración, non? Como pode ser Katanga, como pode ser Corea, como pode ser as Malvinas ou como pode ser mesmo Vallecas noutras zonas do país, non?